Ben, pois, moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas por asistir a esta comparecencia que vai estar centrada nas medidas que é necesario adoptar para evitar que se produza un novo saqueo en Meirás. E desde o BNG o que decimos é que inmediatamente necesario que se actúe con urxencia. É necesario actuar con urxencia porque a semana pasada dictouse un auto que o mínimo que podemos decir é que é sorprendente. Este auto da Audiencia Provincial o que fai é estimar un recurso presentado pola familia Franco. Sabemos, ademais, que o pasado luns a familia pedía a súa execución e que agora mesmo acaban de darlle luz verde para que os Franco podan saquear todo o contido do Pazo de Meirás e que isto xa en sí é grave, pero é que abre a porta a que se invaliden os inventarios que se fixeron con motivo da sentenza que recoñece a titularidade do Pazo de Meirás. Por lo tanto, un auténtico despropósito en termos democráticos, pero tamén un despropósito en términos xurídicos. E desde o BNG temos que decir que este auto é un acto de injustiza que lle permite aos Franco valeirar Meirás, é dicir, expoliar todos os bens que forman parte dun pazo que, como sabedes, está declarado ben de interese cultural. E precisamente esa declaración de ben de interese cultural non só eran as paredes dos edificios, era tamén todo o contido dese pazo que evidentemente está vinculado cunha historia e que non é o froito de ningunha compra, de ningunha acción que fixeran os Meirás. Por lo tanto, un auto inasumible en termos democráticos e tamén creemos nós un disparate xurídico que ven a decirnos que é propiedade da familia Franco a Biblioteca Pardo Bazán, todo o mobiliario que había desa época, as estatuas do Pórtico da Gloria e mesmo aqueles bens que nos propios inventarios que se fixeron recoñecían que formaban parte do patrimonio nacional porque ao longo dos 40 anos de franquismo se foran destinando moitos desos bens ao Pazo. Dito noutras palabras, o auto o que ven a decirnos é que é propiedade da familia Franco todo o que estaba dentro do Pazo de Meirás, menos as paredes, e vai a permitir o que é, a todas luces, un auténtico espolio para o noso país por mans da familia Franco. Por lo tanto, desde o BNG creemos que é urxente reaccionar. O primeiro que hai que denunciar é que estamos ante unha xustiza ao revés. Non creemos que, ademais, este auto contén expresións e valoracións que son incompatibles coa sensibilidade democrática e co respeto á dignidade das víctimas do franquismo. Este auto fala de que se lle incautaron bens á familia Franco, cando é xustamente ao revés, é a familia Franco quen está expoliando un pazo e, desde logo, creemos que este tipo de expresións, tendo en conta cal é a historia do pazo, é unha auténtica provocación, é un insulto á memoria das víctimas do franquismo. Vemos tamén como estes dous últimos autos da Audiencia Provincial o que poñen en evidencia é unha anomalía democrática no Estado español e estamos pagando a factura dunha transición que legalizou o franquismo, que branqueou a dictadura, que permitiu os privilexios da familia franquista, que tamén instaurou a impunidade dos crimes do franquismo e, desde logo, entendemos que esos pozos negros da transición necesitan ser depurados. Por decencia e por dignidade democrática, debe de levarse adiante unha nova legislación que derrogue a lei de amnistía, que ilegalice o réxime franquista e que permita exixir responsabilidades e pedir contas polos crimes e polos roubos. Pero tamén hai que actuar xa para evitar que poda producirse este espolio de Meirás, porque eu creo, desde logo, que tanto a Xunta como o Goberno Central teñen na súa man instrumentos para evitar un novo saqueo da familia Franco. E nese sentido vamos a levar ao Parlamento a próxima semana unha proposición non de lei con 3 propostas moi concretas, pero que o Goberno, tanto o Goberno Central como a Xunta, deberían de actuar xa. A primeira, creemos que o Estado debe de presentar un novo recurso para defender a titularidade pública dos bens que forman parte do BIP e, por tanto, esos bens non son separables e entendemos que aí o Estado debe de actuar nese sentido e tamén pedir unha incidencia por a execución da sentencia do pasado mes de decembro, porque é evidente que aquí se está vulnerando o espírito desa sentenza. E tamén a Xunta de Galiza ten na súa man medidas no ámbito da legislación.
Este Pazo de Meirás é un ben de interese cultural. A propia legislación que regula este ámbito permítelle poñer en marcha medidas cautelares e urxentes para evitar que poda despedezarse un ben onde, digamos, o seu contido e o seu continente están unidos e, polo tanto, creemos que a Xunta de Galiza debe de advertir á familia Franco a imposibilidade de sacar de Meirás todos aqueles bens que forman parte da declaración BIC. Poderán sacar aqueles bens que teñen que ver con obxetos e utensilios de carácter personal, pero non os bens que forman parte desa declaración de BIC que, como sabemos, foi feita no ano 2008. Tamén teño que decir que unha burla que a Xunta do Partido Popular diga que a declaración BIC só afecta aos libros de Pardo Bazán e as estatuas do Pórtico da Gloria. É evidente que o contido e o continente vai moito máis alá e non se explica que vexamos a unha Xunta de Galiza que, como digo, está actuando dunha maneira timorata. E a terceira cuestión que a nos parece que é necesaria en aras de que haxa unha maior seguridade xurídica é que se abra un novo proceso para ampliar a declaración de BIC Torres de Meirás a todos os bens mobles que, pola súa vinculación co inmoble, forman parte inseparable del e, polo tanto, a aplicación non dese réxime de protección que está previsto na legislación unha vez que se incoa calquer tipo de expediente destas características. En definitiva, nós o que pedimos é que a Xunta de Galiza e o Goberno central actúen para evitar un novo expolio en Meirás por parte da familia Franco. Hai que facer memoria e lembrar que se a sociedade galega e as institucións levaron adiante unha loita vinculada coa devolución do Pazo de Meirás, non era única e exclusivamente para ter a titularidade dun ben. Detrás desta loita hai algo que é simbólico e que é importante desde un punto de vista democrático, porque se trata de facer xustiza, de que haxa verdade, de que haxa reparación para as persoas que sufriron a represión franquista, pero tamén para que haxa un relato acorde co que significou ese réxime que nos permita profundizar nunha democracia real. Trátase, polo tanto, dunha batalla simbólica, dunha loita pola dignidade colectiva, que só se resolverá definitivamente cando se recuperen todos os bens expoliados, cando se expulse definitivamente o franquismo do Pazo de Meirás e de Galiza e cando se faga unha verdadeira reparación simbólica e material das persoas que sufriron o terror e o expolio. E eu, por a miña parte, era o que vos quería trasladar. Non sei se queredes formular algunha pregunta. Desde o ONG levamos dito por activa e por pasiva que é inadmisible que a terceira cidade deste país este nunha situación de desgoberno, non de desgoberno en 2 anos, sino de desgoberno en 6 anos por responsabilidade do Partido Popular, que é, ao fin de contas, quen apoiou a Jácome como alcalde e é parte do problema e parece que non quere ser parte da solución. Se vivíramos noutro marco legal, agora mesmo estaríamos pedindo que se convocaran eleccións no Concello de Ourense, porque se iría a única saída. Pero no ámbito dos concellos isto non se permite e nos volvemos a única solución que podería desatascar unha situación que é inasumible. E esa solución sería que todos os grupos que decimos que Jácome non pode estar na alcaldía presentemos unha moción de censura e que goberne a lista máis votada. O que é evidente é que para Feijóo é máis importante os seus intereses partidistas que o futuro da cidade de Ourense e que non lle importa que no medio da maior crise que levamos vivido en tempos de paz esta cidade non teña goberno. Creo que é un signo máis da irresponsabilidade do Partido Popular e de Feijóo, que é o máximo responsable de que neste momento a terceira cidade de Galiza, que é Ourense, non teña goberno e teña unha situación que é, desde logo, preocupante.
Bueno, os prazos, non hai ningún prazo establecido. Mañá mesmo a Xunta pode facelo, porque ademais temos os inventarios que se realizaron despois da última sentencia, que delimitan claramente cales son os bens mobles que forman parte desa declaración BIC. Por lo tanto, trataríase de facer un anexo que lle dé maior seguridade xurídica. E eu creo que o obxectivo é evitar que ningún só ben saia do Pazo de Meirás. Non podemos permitir un novo espolio da familia Franco. E aí, tanto Xunta como o Goberno Central deben de poñerse a traballar xa sin ningún tipo de demora, porque de non facelo, que estaríamos vendo, pois eu creo que é unha auténtica burla a democracia e unha labazada nas víctimas da dictadura. Non sei o que propoñemos, en todo caso, se os informes xurídicos da Xunta avalían calquer outra opción. Nos o que creemos é que teñen que poñerse a traballar xa nesta dirección e que nin Xunta nin Goberno Central poden mirar para outro lado cando o que se está consumando é con un auto inxusto, que eu creo que nos demostra unha vez máis a pouca confianza que podemos ter en algunhas partes do aparato xudicial do Estado, que o que teñen que facer é actuar e non permanecer impasibles, porque senón serán cómplices dese espolio que se vai producir no Pazo de Meirás. Moitas gracias.